de cristal, sobre todo, que cobremos o mesmo cos homes, todas as injusticias que hai hoxe en día. Eu sou da Plataforma Feminista Galega. Isto é demostrarvos que quen goberne, goberne, quen goberne, se vai a encontrar coas mulleres, cos seus dereitos irrenunciables. Goberne quen goberne. E vamos estar sempre pasando aí, reivindicando, pasando factura e dicindo, nos contamos, non somos protagonistas, non tenemos dereitos irrenunciables. Máis que nada, para non retroceder nos dereitos que hemos conseguido e para chegar a conseguir os que todavía nos quedan por conquistar, vaya. Bueno, é increíble, o sea, todo o mundo motivadísimo, cantando cancións, aplaudindo, máis que nada porque é unha manifestación de bo rollo, non vimos aquí a armar ningún tipo de revolta, como según nos chaman os radicais, pero vimos aquí a pasalo ben, que se note o peso da muller na sociedade.